Buenas, buenas. Mirade, o outro día tiven un cliente que veu aquel vídeo que eu falaba de outro cliente e hoxe pola mañán apareceme na tenda con todo isto. Un cliente bo, amigo da casa e, sobre todo, alumno dos cursos de poda, que vou facer uns 2-3 cursos de poda comigo. Mirade, trouxome mazás, robalas, golden, camboesas, tabardillas, que é a reineta marrón, como xa sabedes. Trouxome aí unhas freixoas, trouxome unhas mandarinas, trouxome sidra caseira. A ver se non nos metemos nun follón que ainda nos van a levar presos pola sidra, pero vos non vos preocupar. Era simplemente facer este vídeo para agradecerlle, para darlle moitas gracias aquí a través das redes sociais e, sobre todo, para que vexades que tamén temos unha contrapartida de que a maioría dos nosos clientes son xente maravillosa e despois pois teño xente extraordinaria como esta que, ademais, como vos digo, de vos clientes, de alumnos dos meus cursos, teñolles un aprecio moi especial e iso, traennos cousas tan maravillosas como esta.